A AVE inaugurou en abril o seu novo catálogo de premios. Hai 9 diferentes entre os que se inclúen auriculares inalámbricos ou reloxos intelixentes. A Asociación Boirense de Empresas vén de introducir novidades no seu catálogo de premios do seu sistema de fidelización. Trátase dunha das iniciativas máis consolidadas e valoradas polas firmas asociadas e polos clientes, polo que a patronal conta cun novo índice de produtos para premiar os consumidores con agasallos. Lanzámoslo xa ahora o 1 de abril, porque intentamos cambiar os premios que foran máis atractivos para que a xente, lles gusten máis e canxen máis tickets. Puxamos camisetas de Somos Boiro, o paraguas que é o regalo estrella, temos unha maleta moi chula, inalámbricos, ampliamos un pouco o catálogo porque a verdad é que estamos moi contentos e queremos que a xente tamén vexa cousa fresca sempre no catálogo de premios. Tamén fixo balance do pasado ano e destacou que o 2025 finalizou con máis de 40.000 rexistros. Ahora mismo son máis de 5.500 usuarios que suben tickets. A verdad que son unhas cifras que non nos imaginábamos nin por asomo. Nada, moi contentos. Entón, vémonos na obriga de ir renovando o catálogo para que os premios sexan tamén atractivos para que a xente siga subindo esos tickets de compra. Un crecemento exponencial que tivo o catálogo e o interese dos compradores, xa que na súa estrea, alá polo 2019, os usuarios foron sobre 600, 700, pero que o incremento anual despois foron sobre 1.000, 1.500 cada ano. Entón, a verdade é que iso quere dicir que o boca a boca tamén funciona e que a labor dos negocios tamén é fundamental para explicarlle ao cliente que se sube o tickets, ten premios para canxear. O catálogo é un aliciente máis promovido pola AVE para impulsar o comercio local en Boiro. Cada vez que vayas co paraguas ou ca maleta, que onde conseguistes? Conseguino comprando, subindo os tickets, vas acumulando e despois podelos canxear. Iso é unha labor fundamental dos clientes que temos e tamén dos negocios que expliquen aos clientes que poden subir os tickets. Ademais dos produtos mencionados, o catálogo conta con auriculares inalámbricos ou reloxos intelixentes. Vémonos un pouquiño na obriga de ir aumentando tamén o catálogo e que cada vez sexa máis atractivo, porque hai xente xa que canxeou moitos premios, que xa ten algúns regalos e non queremos tamén que sempre sean os mesmos. Entón, intentamos renovalo cada ano e que tamén os produtos sexan atractivos para que ti sigas intentando subindo. Ademais, mantéñense os bonos AVE de 5 euros que continúan sendo unha das opcións máis demandadas polos participantes. O sistema de fidelización da AVE permite aos clientes acumular puntos subindo os seus tickets de compra á web da asociación, obtendo un retorno equivalente ao 10% do importe das súas compras. Estes puntos poden cambiarse polos premios do catálogo, xerando así un incentivo directo ao consumo nos establecementos asociados.